Vamos. Moi bons días a todos e a todas. Se lles parece, empezamos a dar conta dos asuntos que hoxe foron ao Consello. Arrancamos con un importante acordo para seguir mellorando as instalacións que os campus galegos poñen a disposición. Menos mal que ya me avisaba Ana de que tenía el cuello mal. Decía que arrancamos con un importante acordo para seguir mellorando as instalacións que os campus galegos poñen a disposición dos alumnos e dos traballadores. A Xunta aprobou no ano 2023 un plan de infraestructuras universitarias dotada con 40 millóns de euros que prevé mobilizar 100 millóns de euros ata o ano 2026. Coas achegas anuais a través de convenios a cada universidade para apoialas na mellora das facultades e nos centros de investigación ou tamén axudas que se suman ás cuantías que cada ano reciben o abeiro do Plan de Financiamento 2022-2026. Seguimos avanzando neste obxectivo e o Consello hoxe acordou inxetar outros 7,2 millóns de euros ás universidades de Santiago e de Vigo para avanzar na renovación e na modernización dos seus edificios. A Universidade de Santiago recibirá este ano 4,1 millóns de euros que irán en exclusiva para a construción dunha nova facultade de farmacia. Este centro formará parte da nova Cidade da Saúde, que tamén acollerá a Facultade de Enfermería e un espazo de investigación. Con esta nova aportación, a Universidade de Santiago, a achega da Xunta USC, o abeiro deste plan, chega xa nestes momentos os 12 millóns de euros. Con eles, a Universidade realizou obras xa na mellora da Facultade de Medicina ou na rehabilitación da de Química. E no caso da Universidade de Vigo, recibirá máis de 3,1 millóns de euros que irán a dous proxectos. Avanzar na construción da Escola de Enxeñería Aeronáutica do Espazo, no campus de Ourense, e a rehabilitar o edificio Siemens na ETEA para convertelo nun centro de investigación mariña. Deste xeito, as achegas que se fan ao que se levan feito a Universidade de Vigo se elevan aos 9,3 millóns de euros dentro deste plan de infraestructuras. Sen saír de educación, hoxe tomamos un acordo que amosa a importancia de colaborar entre as institucións para ofrecer sempre un mellor servicio. Estamos falando da limpeza dos centros educativos. Saben vostedes que os concellos son os encargados da limpeza dos colexios cando se trata de colexios de infantil ou de primaria e a Xunta dos institutos de ESO e bacharelato. Sen embargo, existen en Galicia 34 centros, que son os centros integrados nos que os alumnos estudian desde infantil ata rematar a ESO. E nestes centros se comparten os gastos. Por iso, o Consello vende a aprobar renovar o convenio coa Federación Galega de Municipios e Provincias, coa FEGAN, para destinar preto de 700.000 euros, que é un 5,5% máis que o ano pasado, para cubrir os gastos de limpeza destes 34 centros da comunidade autónoma. Do mesmo xeito, tamén vimos de aprobar un convenio co Concello de Boimorto para realizar melloras no ximnasio municipal. A Xunta vai destinar 120.000 euros, é dicir, o 85% do custe das obras para renovar a carpintería da fachada, para crear novos vestuarios accesibles e actualizar o equipamento interior coa adquisición de novas máquinas. Cambiando xa de ámbito da cultura, o Consello acordou hoxe reforzar o apoio da Xunta á Feira das Culturas Galegas Culturgal, que se celebra o vindeiro mes en Pontevedra. Destinaremos este ano 90.000 euros, que é un 6% máis do que destinamos o ano pasado. A feira terá lugar de entre o 28 e o 30 de novembro no Pazo da Cultura e funciona como un verdadeiro escaparate de produtos e servicios culturais que se ofrecen en Galicia. Ademais, concentra unha gran oferta lúdica durante estes días con concertos, sinaturas de libros, obras teatrais ou proxección de pezas audiovisuais. No ámbito da vivenda, continuamos a promover unha mobilidade segura e sostible en toda a comunidade. Saben vostedes, unha semana máis avanzamos na segunda fase do Plan de Sendas de Galicia. Este Plan de Sendas de Galicia está dotado con 70 millóns de euros para habilitar 120 novos kilómetros de vías peonil e ciclistas ata 2027. O Consello hoxe aprobou someter a información pública o proxecto para construir unha senda peonil á beira da PO 352 que comunica
o núcleo urbano da Guarda co lugar de Camposancos. Vanse destinar a esta senda peonil 1,3 millóns de euros. Trátase da estrada que circunvala o monte de Santa Tegra e comunica este coa zona costeira da localidade. É unha zona con un alto valor paisaxístico e cultural, pero que non contaba con zonas axeitadas para o tránsito de peón ou bicicletas. A previsión é aprobar o proxecto e licitar as obras no primeiro semestre do ano 26. Dende o punto de vista de economía, unha semana máis traballamos para ampliar o solo industrial disponible na comunidade autónoma. O noso obxectivo é ampliar a superficie na que se poden habilitar proxectos empresariais ata os 8,5 millóns de metros cuadrados. Se nas últimas semanas anunciábamos actuacións na estrada en Carballo ou en Pollo, hoxe o Consello deu o visto e prace á ampliación do Parque Empresarial do Campiño, en Pontevedra, co obxectivo de incrementar a súa superficie en casi un 50%. Unhas obras ás que se van destinar 11,6 millóns de euros. O obxectivo é habilitar 160.000 novos metros cuadrados, nos que, xa que non hai parcelas disponibles a día de hoxe para instalar máis industrias. Imos iniciar de xeito inmediato os trámites para tramitar o plan que permita esta ampliación. Agora someterase a avaliación ambiental co obxectivo de ter a aprobación inicial do plan no primeiro trimestre do ano 26. No eido laboral, temos un importante asunto para seguir avanzando en materia de igualdade. É certo que os datos que acabamos de coñecer do paro en setembro son positivos para o emprego feminino. Descende un 6% o número de mulleres desempregadas e se sitúa, ademais, na cifra máis baixa da serie histórica para un mes de setembro. Pero compre seguir traballando para promover a contratación de mulleres e garantir a plena igualdade no mercado laboral. Por iso, ao beiro da Lei de Igualdade de Galicia, o Consello aprobou o decreto que regula a creación dun certificado para recoñecer as empresas e entidades do terceiro sector que destaquen polo seu traballo a favor da igualdade laboral. É dicir, poñemos en marcha a chamada Certificación Galega de Excelencia en Igualdade. En paralelo, crease un rexistro autonómico para poder consultar as empresas e entidades que contan con este tipo de recoñecemento. Cales van a ser os requisitos para obter esta certificación? Para darlles algún exemplo. Ten que ter implantado un plan de igualdade na empresa e, polo menos, o 25% das medidas estar en vigor. Ten que acreditar a presencia equilibrada de homes e mulleres no seu Consello de Administración ou aplicar criterios igualitarios en cargos e salarios. Na práctica, trátase dun selo que acreditará as empresas como referentes no eido da igualdade e que lles dará puntos á hora de optar a axudas ou ofertas de contratación pública. Por suposto, o incumprimento de calquera dos requisitos implicará a perda do certificado. De feito, este recoñecemento haberá que renovalo cada 4 anos. En materia de medio ambiente, hai un importante acordo para avanzar na xestión e protección do patrimonio costeiro de Galicia. Lembrarán que hai unha das primeiras medidas que anunciamos ao abeiro da Lei de Ordenación e Xestión Integrado do Litoral foi a necesidade de catalogar os bens de valor que hai a día de hoxe na nosa costa. Logo dun traballo de campo polos 86 concellos costeiros de Galicia, temos os primeiros resultados. Tal e como se avaliou hoxe o Consello, a Xunta identificou case 1.600 bens de valor cultural, arquitectónico, etnográfico na costa galega. Deles, máis da metade poderían ter un novo uso compatible coa súa conservación. Falamos de muíños, falamos de antigas salazóns, de conserveiras, de faros, etc. Por darlles algúns datos. A Coruña concentra algo máis da metade dos bens inventariados, 819, seguida de Pontevedra, 641, e de Lugo, 122. Por categorías, 677 destacan polo seu valor arquitectónico, 390 polo seu valor arqueolóxico, 313 polo seu valor etnográfico e 190 son instalacións industriais e 12 cualifícanse como bens artísticos. No caso de edificios industriais ou de valor arquitectónico, será posible solicitar un cambio de uso sempre que o proxecto garanta a protección do inmoble. Isto permitirá darles unha segunda vida a moitos destes lugares e tamén axudar a revitalizar a zona.
Unha vez recopilada toda esta información acerca destes 1.600 bens prácticamente, o obxectivo agora é crear un catálogo de bens de valor cultural do litoral de Galicia. Nel recolleránse todos os datos sobre cada un dos bens incluídos, así como todos os usos que pode disfrutar este ben. Formar parte do catálogo implica, ademais, reforzar a protección destes espacios. Por exemplo, os interesados en facer calquera obra ou reforma terán que seguir a normativa de patrimonio cultural e non a de costas. E os concellos, ademais, deberán de incorporar estes bens ao seu planeamento urbanístico. Para avanzar nesta situación e nesta medida, o Consello se aprobou someter a información pública nas vindeiras semanas o decreto que regulará a creación deste catálogo. Continuamos tamén no eido do medio ambiente con un importante asunto para garantir o abastecemento de auga en Galicia ante posibles episodios de seca intensa e prolongada. Temos que estar preparados para facer fronte a calquera situación, por iso é preciso coñecer todos os recursos naturais dispoñibles na nosa comunidade. Iso incluye tamén as augas subterráneas, que poden ser unha solución no caso de problemas puntuais co suministro, co abastecemento. Na conca Galicia-Costa hai identificados 19 masas de augas subterráneas, pero sobre as que non dispoñemos de moita información ou información suficiente. Por iso o Consello se deu o visto e prace a estudiar con detalle o potencial das augas subterráneas de Galicia como alternativa de abastecemento en determinadas situacións críticas. É dicir, queremos coñecer as posibilidades reais de aproveitamento que ofrecen estas zonas para recorrer a elas de maneira puntual ante un episodio de seca. Vanse a mobilizar 1,15 millóns de euros ata o ano 2028 e inclúe medidas como a posta en marcha dunha rede de control digital que permitirá facer medicións en tempo real dos niveis ou da temperatura das masas de augas subterráneas, a elaboración dun mapa coas áreas nas que é máis viable a extracción sostible da auga e información detallada de cada zona, e as primeiras medidas xa se levarán a cabo este ano, co inicio dos traballos para detallar as características de cada área de auga subterránea. Nos vindeiros 2 anos poñeránse en marcha proxectos pilotos para verificar a viabilidade e facer novas captacións baixo terra para extraer auga. A previsión é que no ano 2028 estea rematado o mapa co potencial hídrico subterráneo da conca Galicia-Costa. Pasamos á sanidade con varios puntos para reforzar a prevención de condutas aditivas, especialmente entre a mocidade. Xa tomamos medidas a nivel normativo, como a lei que vai equiparar os vapeadores ao tabaco ou que vai a prohibir a venda de bebidas enerxéticas a menores, en tramitación nestes momentos, como saben, no Parlamento de Galicia. E seguimos traballando con campañas e actividades específicas para informar e alertar sobre consumos ou hábitos que poden ser perxudiciais. O Consello aprobou hoxe a posta en marcha dun proxecto piloto para fomentar o uso responsable da tecnoloxía entre os menores. Levarase a cabo en centros e instalacións deportivas. E o obxectivo desta iniciativa é concienciar tanto os cativos que practican algún deporte como as súas familias dos tipos de risco abusivo das pantallas. Terá lugar durante un ano en 4 concellos, que son a Estrada, Vilagarcía, Cambados e Ribeira. A previsión é chegar a 500 mozos entre 12 e 13 anos que practiquen fútbol, baloncesto ou ximnasia e a preto de 3.000 persoas se contamos adestradores e familias. Os adestradores recibirán material e formación específica sobre o tema para promover hábitos saudables entre os cativos. O que se busca é previr posibles adicións como o uso compulsivo de Internet, as redes sociais ou os videoxogos. E o segundo asunto, no ámbito sanitario, é que para consolidar a nosa colaboración con outras administracións tamén en materia de prevención. O Consello acordou hoxe destinar máis de 2,5 millóns de euros ata o ano 2028 para apoiar, neste caso, aos concellos na organización de actividades de prevención de conductas adictivas. O obxectivo é fomentar estilos de vida saudables e un tempo de lecer positivo entre a mocidade. As entidades locais poderán recibir achegas para programas de protección fronte ás adiccións, concienciación sobre hábitos saudables ou medida de apoio a familias ou educadores. E cando falamos de adiccións, e este sería o terceiro asunto, a prevención, como saben vostedes, é algo fundamental.
Pero, ademais, nun contexto de aparición de continuas novas drogas, vemos agora o exemplo do fentanilo, é preciso contar con ferramentas para detectar canto antes o seu consumo na comunidade e actuar, lóxicamente, a nivel de saúde pública. Por iso, o Consello deu o visto e prace a poñer en marcha un proxecto pioneiro para detectar o consumo de drogas a través da análise de augas residuais da nosa comunidade. Recolleránse mostras en 5 depuradoras, en Tui, en Lugo, en Ourense, en Pontevedra e en Santiago, e se analizará a presencia de cannabis, de cocaína, de fentanilo ou outras sustancias. Trátase dunha ferramenta innovadora que se utiliza noutros países europeos e que permite chegar información sobre amplas poblacións de xeito obxectivo, anónimo e rápido, como se poden imaginar. Non só ofrecerá datos sobre o consumo de certas sustancias en tempo real, sino que tamén permitirá detectar a entrada de novas drogas emerxentes. Con este programa non buscamos sustituir outros sistemas de vigilancia epidemiolóxica, sino que buscamos reforzar a labor de prevención con novos indicadores, co obxectivo de reorientar e planificar mellor os programas de prevención e medidas de saúde pública. Este proxecto de investigación levarase a cabo mediante a colaboración de Augas de Galicia, a Xunta e a Universidade de Santiago de Compostela. Arrancará, como lles dixen, nestas 5 depuradoras, pero poderemos ampliar o número de puntos nos que se recollen mostras nos seguintes anos. En definitiva, igual que fixemos durante a pandemia e utilizamos a información das augas para ver ou para detectar anticipadamente a presencia de COVID, pois agora aplicámolo neste caso. Será posible ter datos obxectivos sobre o patrón de consumo de drogas mediante a vixilancia destes augas. Seguimos cun balance que facemos periódicamente acerca, neste caso, dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, o seu grado de execución por parte da Xunta de Galicia dos fondos europeos. Galicia ten asignados neste momento 1.745 millóns de euros dos fondos, como lle decía, do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. Dos que temos recibidos, deses 1.745, Galicia recibiu 1.635. É dicir, a día de hoxe non temos o 100% dos cartos, maila que o prazo para xustificar remata, como saben vostedes, o 31 de agosto do ano 26. Pese a iso, a máxima da Xunta é clara, xestionar con maior celeridade os fondos recibidos para que cheguen canto ante os seus destinatarios. Tal e como amosa un informe avaliado hoxe polo Consello, a Xunta xa adxudicou deses 1.635 millóns de euros que temos recibidos, adxudicamos 1.402 millóns de euros dos fondos MRR, é dicir, 86% dos fondos recibidos e o 92% do importe deses fondos xa foi publicado en licitacións. É dicir, repito os datos por si non se me entendeu ben, recibimos 1.635 millóns de euros a día de hoxe, o 86% xa foi adxudicado, é dicir, ten nomes e apelidos, e o 92% xa foi licitado ou están en distintas convocatorias. Estamos cos últimos trámites para poder adxudicar o 100% dos que xa se publicaron. Ata agora xa se beneficiaron dos fondos MRR máis de 47.500 persoas, 6.000 entidades e sociedades e 8.000 autónomos galegos. En ámbitos como o turismo, como a transformación digital, a educación, a ciencia ou o comercio. Unha vez máis, Galicia cumpre, non se pode dicir o mesmo, dos fondos que son xestionados o 100% polo Goberno Central a través dos PERTE, porque eses fondos, os que ten o Goberno Central a súa disposición a través dos PERTE, só foron adxudicados o 52%, o que é o mesmo, máis de 21.300 millóns siguen guardados nun caixón. Sin saír do ámbito de Facenda, tamén un asunto sobre a mal chamada condonación da débeda. Saben vostedes que nós o que falamos sempre non que se trata dunha condonación da débeda, sino de unha mutualización da débeda. É dicir, non se perdoa a débeda ás comunidades autónomas, sino que a pagamos entre todos. Trátase dunha medida inxusta e que se aplica con criterios arbitrarios e non técnicos. Por iso, o Consello hoxe acordou
que Galicia presente alegacións a esta medida. A Xunta rexeita a asunción da parte de débeda autonómica polo Estado, porque non mellora a solvencia nin a capacidade de gasto das comunidades autónomas. Cales son os principais motivos? Pois para que Galicia este en contra. Primeiro, porque esa asunción da débeda non se vai a traducir nunha maior capacidade de gasto para as distintas comunidades autónomas. De feito, o anteproxecto establece claramente que esa condonación non pode ir a mellorar os orzamentos en políticas sociais, en educación ou en sanidade. E porque Galicia tería que asumir 600 millóns de euros de débeda precedente de outras comunidades autónomas cos seus intereses correspondentes. En definitiva, esta medida non cumpre co fin para o que supostamente foi concebida ou non la presentaron no seu momento. Non vai a reforzar nin mellorar a sostenibilidade financiera das comunidades autónomas. Por iso, dende a Xunta reclamamos unha vez máis que se negocie un novo modelo de financiamento autonómico, de maneira multilateral e que se teña en conta as características de cada comunidade autónoma, o custe de prestar os servicios básicos. E tamén continuamos co terceiro asunto de Facenda, posto que hoxe levamos un importante acordo para consolidar un modelo de xogos do azar responsable e con garantías que onte mesmo adiantaba o conselleiro de Facenda. Galicia situouse á vanguarda de España a hora de legislar este sector coa Lei do xogo do ano 2023, na que se priorizaba a prevención e a protección dos usuarios, especialmente en menores e colectivos máis vulnerables. Unha regulación que agora mesmo está a servir como modelo a outras comunidades autónomas e que están actualizando as súas normativas, que trouxe naquel momento novidades como a prohibición de abrir establecementos de xogo a menos de 300 metros de centros educativos ou de centros de rehabilitación de ludópatas, na que se fixaba un número máximo de establecementos abertos ou das máquinas que podían ter os bares e cafeterías, ou a prohibición de ofrecer bonos ou partidas gratis aos xogadores como gancho para atraer a novos usuarios. Pois ben, hoxe damos un paso máis, posto que na lei estaba incluída a necesidade de crear o Observatorio do Xogo e aprobamos o decreto que regula a creación deste observatorio. Se trata dun organismo que estudará, avaliará e fará seguimento do sector do xogo na comunidade para garantir un modelo seguro e responsable. Este observatorio ofrecerá datos obxectivos, contrastables, para adaptar as políticas públicas ás necesidades detectadas. Asesorará e realizará propostas á Administración sobre normas e novas medidas que necesita o sector. Fará un seguimento do cumprimento da normativa en materia de publicidade e promoverá campañas de sensibilización e de concienciación. O observatorio contará cunha presencia equilibrada de homes e mulleres, estará formado por representantes de distintas distintas consellerías, de Facenda, de Sanidade, de Educación, de Presidencia, así como das 3 universidades galegas, do sector do xogo, de asociacións de loita contra das adicións e tamén polas AMPAs. E rematamos cun asunto da Conselleira do Mar, que agora explicará en detalle a Conselleira do Mar, para impulsar un sector clave na economía galega, que é a acuicultura. Galicia é unha potencia europea a nivel no eido da acuicultura, con máis de 2.600 empresas, unha facturación de 200 millóns de euros ao ano e 5.600 empregos directos. Queremos manter ese liderado e atraer novos investimentos á comunidade. Por iso, o Consello hoxe acordou destinar 59,5 millóns de euros a axudas do sector da acuicultura para poñer en marcha novos proxectos empresariais e mellorar a competitividade dos existentes. En concreto, a Xunta concedeu 206 axudas que prevén mobilizar máis de 158 millóns de euros. Entre os beneficiarios, compre destacar 3 proxectos que van a xerar 150 novos empregos e os que achegamos 43 millóns de euros. Unha planta de cría de salmón, a primeira planta de cría de salmón en Galicia, que se construirá en Burela, o novo edificio de produción de linguado en Cervo, e a nova planta de cultivo de linguado en Cambados. Pero para darlles máis detalle acerca deste asunto, lles deixo coa Conselleira do Mar.
Bos días. Hoxe o Goberno galego pois dá un paso significativo no impulso da acuicultura como un dos motores económicos estratégicos para Galicia. Facémolo principalmente por dúas razóns. A primeira, porque esta actividade desempeña un papel moi importante para a seguridade alimentaria da nosa comunidade e, segundo, porque tamén contribúe ao desenvolvemento socioeconómico do territorio. A acuicultura é unha industria relativamente nova, cuxa demanda aumenta progresivamente. Para que se fagan unha idea da súa importancia, decirlles que en España é o principal produtor da Unión Europea, tanto en volumen de negocio como pola diversidade das especies cultivadas nela. Neste contexto, Galicia achega o 70% do total da produción española. Como decía antes o conselleiro, na actualidade, o sector acuícola galego está formado por máis de 2.600 empresas que manteñen ao redor de 5.600 empregos directos. En concreto, no ano 2024, mellorou a facturación superando xa os 200 millóns de euros. Cifras que son claramente reveladoras de que Galicia ten excelentes oportunidades profesionais neste ámbito. O noso obxectivo é seguir acompañando a este sector nesta evolución. E, precisamente, con esta finalidade, habilitamos no marco do FEMPA unha liña específica para a acuicultura, da que resultaron aprobados 206 expedientes, todos eles por un valor de 59,5 millóns de euros, entre os que están as tres axudas presentadas hoxe para a súa autorización no Consello da Xunta e que estes tres expedientes suman no seu conxunto unha achega pública de 43,2 millóns de euros e que permitirán actuacións tan destacadas como a construción en Burela da primeira planta de salmón de Galicia ou dous novos criadoiros de linguado, un en Cervo e outro en Cambados. No que respecta a estes tres proxectos, pois podemos engadir sobre a planta de salmón que se vai a realizar en Burela, pois que a compañía Seafood Legacy ten previsto iniciar as obras a finais deste ano. Supón un proxecto estratégico para a diversificación do sector acuícola galego e estas instalacións proxectadas ocuparán uns 25.000 metros cadrados nos que se producirán unhas 3.000 toneladas de salmón ao ano. Apoiamos esta iniciativa con 25 millóns de euros que terá un enorme impacto en materia laboral, pois suporá a creación de ata 100 postos de traballo novos, directos e indirectos. En segundo lugar, incluímos 13,3 millóns de euros que permitirán á empresa Stolzy Farm a construir en Cervo, tamén na provincia de Lugo, un novo edificio de linguado no que xa está a levar a cabo o ciclo de nursery, preengorde e engorde. Esta ampliación conleva a aumentar a superficie productiva en 7.200 metros cuadrados e unha produción dunhas 400 toneladas anuais. Este proxecto xenerará 20 empregos directos. E a terceira das axudas, cifrada en preto de 5 millóns de euros, facilitará a Aquacría Arousa que execute o proxecto de modernización e construcción dunha nova planta de cultivo en circuito pechado de linguado no concello de Cambados. Esta achega permitirá que esta empresa, que esta entidade empresarial, duplique a súa capacidade de produción pasando das 450 toneladas coas que opera na actualidade a 900 toneladas. Esta intervención tamén engade 7.000 metros cuadrados edificados aos 5.000 que xa están en funcionamento na parroquia de Castrelo. E a posta en marcha deste criadoiro tamén inclúe unha previsión de 25 novos postos de traballo. Como poden ver, estamos a falar de tres proxectos dunha dimensión de extraordinaria importancia para Galicia. Con estes proxectos reforzamos a aposta da Xunta por fortalecer o tecido empresarial galego vinculado á actividade marítimo-pesqueira en aras de aumentar tanto a calidade como o valor engadido destes produtos. Favorecemos tamén así a creación de emprego e impulsamos un modelo acuícola
competitivo e clave para a economía azul de Galicia. Pola miña parte, nada máis, quedo á súa disposición por se queren facer algunha pregunta. Perfecto, pois nada. Sí. Dígame. Boa tarde. Unha cuestión relacionada co sector da acuicultura. Este ano a Xunta deu luz verde á apertura dun criadeiro de pulpos en Moaña, co grupo Profanda a fonte esta iniciativa. Colectivos como Partido Animalista demandaron á Xunta toda a información relativa a esta concesión de permisos e organizacións animalistas criticaron esta actividade ao considerar pouco ética a cría desta especie en cautividade. A pregunta: recibiu a Xunta máis solicitudes para a apertura de máis centros para a cría en cautividade do pulpo? Grazas. A día de hoxe non teño constancia de ningunha solicitude. De todas formas, as 206 solicitudes das que lle falo e que foron resoltas no marco da Orde de Axudas da Acuicultura resolveránse esta semana despois da autorización por Concello polo Consello da Xunta destas 3 expedientes e va a ser unha resolución pública e pódese ver perfectamente os expedientes aprobados e o importe dos expedientes. Algunha máis? Vale. Pois se teñen algunha... Sí. Bos días, conselleiro. Sobre os acordos, dúas cuestións. A primeira relativa á condonación da débeda. As alegacións, exactamente en que consisten, non é un recurso, son alegacións a eso. E a outra cuestión relativa a acordos, ese estudo sobre as augas subterráneas, se podería servir para solucionar os problemas de abastecemento que hai no sur de Galicia, como pode ser Vigo, Baiona, e se en todo caso se plantexa como unha alternativa á ampliación dos encoros. Despois, fora destes asuntos do Consello, quería preguntarlle tamén polas queixas que está habendo entre pacientes do Serga sobre ese buzón o que van as citas coas especialistas, porque está habendo moita demora, mesmo en pacientes con cancro, e tamén relativo á manifestación que houve onte en Santiago en apoio ao pobo palestino, ligando esa movilización que foi masiva aos datos dunha enquisa de 40DB na que a maioría da cidadanía sí que percibe como un xenocidio. Quería saber se pensa que diante desta movilización o Partido Popular debería reflexionar ou cambiar a súa perspectiva sobre o que é o xenocidio e, en todo caso, se lle cree que lle pode pasar factura electoral. Gracias. Carai, vamos aquí varias. A ver si non me olvido de ninguna. En primer lugar, as alegacións ao tema da condonación da débeda. Efectivamente, ahora se abría o plazo e rematado o plazo para que as comunidades autónomas presentasen alegacións a esa proposta que fai o Goberno e nós presentamos alegacións en contra. Estamos en contra, queremos manifestalo. O temos manifestado dende o primeiro día que se empezou a falar deste asunto. O dixemos en todas as declaracións públicas, pero agora chegaba o momento de tamén poñelo sobre negro sobre branco e poderlle presentar esas alegacións ao Goberno. Nós estamos en contra dese proceso e veremos se finalmente xa é aprobado ou non, pero en todo caso que quede claro que a postura da Xunta de Galicia é en contra, porque recordará vostede que no debate que existía no seu momento era se vendía como unha capacidade maior da Xunta de Galicia para ter máis financiación. E na proposta que presentou o Goberno queda acreditado de que iso non é posible, non se vai a incrementar a capacidade das comunidades autónomas. Por lo tanto, o obxectivo co cal se poñía en riba da mesa ou nos tiñan contado non é certo. En segundo lugar, o estudio que vamos a facer acerca das aguas subterráneas non ten ese obxectivo, non sae co obxectivo de ser unha alternativa real e definitiva de suministro, sino que, en primeiro lugar, somos conscientes de que efectivamente existen esas 19 masas de auga subterránea, que temos información dela, pero non temos toda a información necesaria, e o que queremos é, primeiro, ter a información necesaria, a cantidade de auga que hai, a calidade, onde está, como se pode levar a cabo, en todo caso, unha sustracción dese auga, e, en primeiro lugar, o que estamos pensando é enfrentarse a situacións puntuais de seca que poden existir en distintas partes do territorio e que eses depósitos subterráneos, ou masas de auga, mellor dito, pois pudesen aliviar esas situacións puntuais, non? Mais aló
de que igual ao longo do estudio, ao longo dos 2 anos que vamos a tardar, pois pode surtir nova información que debe, bueno, podemos ter máis datos e tomar outras decisións, pero en principio vai enfocado nese sentido, non? En canto ás queixas do buzón polos especialistas do Sergas, non teño datos que lle poda dar neste momento, pero estou seguro que o buzón, primeiro, lóxicamente está a disposición dos usuarios, dos pacientes que consideren que efectivamente se pode mellorar, neste caso, pois as esperas ou as queixas que podan trasladar, e estou seguro que en de Sanidade se dará a conveniente información e resposta a todos eles, non? E, en último lugar, no tema das manifestacións, nós respetamos, o dixemos sempre, non? Cada vez que hai unha concentración, as manifestacións e a forma de expresar que teñan os cidadáns. Lóxicamente, é unha manifestación numerosa e non temos máis que decir. O que está de fondo, o motivo polo cal se fai a manifestación, nós creemos que fomos suficientemente claros, non? Dende o primeiro día rexeitamos os ataques que estaba a facer Israel, dixemos que tiñan que parar de forma inmediata e o que hai que buscar é unha situación negociada a esa, pois ao conflito, non? De feito, hai en riba da mesa un plan que parece ser que está avanzando ou están negociando as partes, non directamente, senón a través de terceiros, e espero que se acade unha pronta solución. Fixe vostede, isto vai facer cambiar a posición que ten o PP de Galicia. O PP de Galicia non pode ser máis claro, de verdade. É certo que non íbamos ningún nesa flotilla do PP de Galicia, pero a mí non, se a pouco máis podemos facer, non? E fixes, este fin de semana, o sábado, tiven a oportunidade de estar na clausura do Foro La Toja, e nunha das mesas había 2 representantes. Un era o ex primeiro ministro de Israel entre o ano 2006 e 2009, quero recordar, non sei se acerto nos anos, pero nesa época, e a outro lado, na mesa, tamén estaba un activista de Gaza. Un activista que, lóxicamente, tiñan posturas moi diferentes, non? A conclusión a que se chegou aí é que se queremos chegar a un acordo entre as dúas partes, o que hai que facer é poñerse na pel do outro, nos ollos do outro protagonista e tentar chegar a un acordo olvidando moitas cousas, non? É dicir, hai que centrarse no que nos une. E aquí parece que a esquerda, o Partido Socialista e todos os partidos que están á esquerda, parece que queren utilizar este conflito para dividir. O que buscan é sempre a diferencia, máis grande ou máis pequena, pero só se centran na diferencia, en vez de centrarse nas cousas que nos unen, que son as cousas que é o camiño que hai que seguir para acadar unha solución, non? Por tanto, eu convidaría a todos os partidos da esquerda a sacar conclusións desas 2 persoas que estaban ali falando, cada unha dun bando distinto, pero que, sobre todo, poñían o énfasis e pedían que nos centrásemos toda a comunidade internacional nas cousas que nos une para acadar unha solución definitiva a un conflito que leva xa moitas décadas, que non é novo e que, lóxicamente, hai que tentar avanzar, non? Conselleiro, a semana pasada decretouse o peche da vivenda comunitaria Jardín en Amoeiro despois dunha denuncia policial e inspección posterior. Previamente, a principios de setembro, a revisión de política social non detectou esas irregularidades, permitiu o centro operar durante 3 semanas máis. Como é posible que a Xunta poidese pasar por alto as deficiencias graves que motivaron o seu peche o pasado día 1? Como é o feito de ter un único empleado sen documentación necesaria para traballar en España, e tamén por poder ter que ver coa falta de recursos humanos que no seu día denunciaron os inspectores da Xunta. Tamén, relacionado con política social, a patronal da discapacidade intelectual advertiu hai uns días a Xunta do peche de centros polas baixas axudas concedidas, xa que a Consellería, din, incumple os concertos e non actualiza os prezos para cubrir os costes reais do servizo. Na mesma liña, a Federación Fadenga, Plena Inclusión Galicia, subraya que o sector da discapacidade intelectual atópase nunha situación límite. Valora a Xunta atender ás reivindicacións do colectivo ou plantexa alternativas á actualización dos prezos do concerto? Grazas. Moi ben, pois, en primeiro lugar, en relación á vivenda comunitaria Amoeiro, eu creo que a resposta da Xunta foi clara, non? Actuou con rapidez e contundencia, que existía un caso no que se descubriu un amoeiro. Evidentemente, cando foron os profesionais a xente de inspección, seguramente non atoparon a mesma situación que se atoparon unhas semanas máis tarde, non?
Agora, os usuarios foron trasladados a outros centros, o expediente vai a seguir o seu curso en materia laboral e a Inspección de Traballo está a desenvolver tamén as actuacións pertinentes. Por lo tanto, eu creo que cando a Inspección detecta unha incidencia, se actúa e iso que nos ten que valer. Para iso está o servicio de inspección tamén, para inspeccionar e ver. Cando vai e non se atopan evidencias, pois, lóxicamente, non podemos facer nada. E no momento que se detectan, actuamos con rapidez. E eu creo que ese traslado dos usuarios e o expediente pois, vai a seguir e mostra ese camiño. Con respecto á situación ou a postura da patronal da discapacidade intelectual e a posición de Fadenga, pois supoño que, como sabe vostede, en todos os contratos ou todos os servicios nos que a Xunta de Galicia axuda a financiar, sempre temos actualizacións que se van facendo na medida das nosas posibilidades, sempre tentamos atender as necesidades que teñen as distintas asociacións que prestan ese servicio, que sempre somos moi, recoñecendo a súa labor e, lóxicamente, seguro que a Consellería de Política Social vai a tentar lóxicamente, paliar a situación na medida das nosas posibilidades. Sería importante, nese sentido tamén, unha reclamación que poñemos sempre en riba da mesa. Seguimos a estar pendientes de todo o crédito da Lei de Dependencia que o Goberno non nos paga. E con eses 2.500 millóns de euros que nos deben a día de hoxe, estou seguro que poderíamos solucionar moitas das situacións que nos podemos atopar a día de hoxe, non son este tipo de entidades, sino tamén con outros servicios sociais que están pendentes desa financiación. Boa tarde, conselleiro. Dúas cuestións. A primeira é respecto ás alegacións que falaba respecto da condonación. Tamén no seu día a Xunta mostrábase aberta á vía judicial, a presentar un recurso judicial. Isto sigue sobre a mesa, avánzase nese camiño. E a segunda cuestión é respecto a que na flotilla Gaza iban 2 galegos, que, quedaron en liberdade. Parece ser que onte quedou un e hoxe sale en liberdade outro. Desde outras comunidades puxéronse en contacto co Consulado Español para interesarse sobre a súa situación. A pregunta é se desde o Goberno galego tamén se fixo algún tipo de xestión neste sentido. Grazas. Moitas grazas. Vamos a ver, en relación ás alegacións, se valoramos outro tipo de medidas como as judiciais, o tempo o que valoramos en todo momento era sempre dar contestación e expresar cal era a postura de Galicia. Agora, rematado o prazo de presentación de alegacións, presentamos as alegacións que correspondían, que viñan sendo coherentes coa nosa postura ao longo destes meses e agora vamos a esperar a que o Goberno atenda ou deixe de atender estas alegacións. Cando tome esa decisión, a Xunta de Galicia tomará a decisión que crea convinte nese momento, pero evidentemente somos conscientes de todos os recursos que temos a nosa disposición e non nos pronunciamos neste momento, pero, dende logo, tampouco pechamos a porta a tomar outro tipo de decisións. E, en canto aos galegos repatriados, como saben vostedes, as competencias en materia consular e diplomática son exclusivas do Goberno de España. E eu, seguramente, para dar máis información acerca destas persoas, a delegación do Goberno terá información que lle podan dar que nós non temos neste momento. Sí, conselleiro, tanto a Autoridade Portuaria de Coruña como a de Vigo xa dixeron que van solicitar que a taxa turística se reforme agora na Lei de Acompañamento dos Presupostos para que non se cobre aos cruceristas que non pernoten nestas dúas cidades. Non sei se o Goberno é sensible a esta reivindicación e vai a aceptala e vai a incluíla na Lei de Acompañamento. E, por outra parte, hai algunha nova información sobre a avaliación ambiental integrada que está esperando Altri? Non sei se a Xunta sigue a tramitación, se está esperando a que Altri tome algunha decisión ao respecto. Grazas. Moi ben, no tocante a primeira das preguntas acerca da taxa turística, efectivamente fixeron unha rolda de prensa, ou iban a facer, van a dar información. Nós o que nos queixamos é que, e o que levan trasladado tamén nas cidades, é que efectivamente a taxa turística que se implantou en Santiago e no caso da Coruña, que está en esa fase, non cumpriu coas expectativas e, dende logo, non cumpriu co que estaba marcado na propia normativa. A taxa turística se podía levar a cabo sempre cando se falase e fose consensuada co sector. No caso de Santiago, saben vostedes que iso non ocorriu, de feito, o sector tenha recurrida xa xudicialmente, e no caso da Coruña parece que vai polo mismo camiño. Ademais, nos temos referido en moitas ocasións e no propio Consello de Administración da Autoridade Portuaria da Coruña
a que, en contra do que decían os representantes do Concello, que a taxa turística é unha cousa da Xunta de Galicia, non é certo. A Xunta de Galicia regula as bases sobre as cales se pode aplicar esa taxa turística, pero quen decide como se aplica a taxa turística, cales son as excepcións ou cales son as bonificacións que hai na taxa turística son os propios concellos. E isto, como lle digo, xa foi explicado no propio Consello de Autoridade Portuaria e lle pedíamos, o Consello de Administración do Porto, lle pedía neste caso ao Concello que fosen os cruceristas un deses beneficiarios dese bonificación, igual que son outro tipo de visitantes que teñen as cidades e que a cidade, neste caso, Inés Rei decidiu bonificar a determinadas persoas, pois tamén podía beneficiar ou bonificar, mellor dito, aos cruceristas, posto que os cruceristas non realizaban pernoctacións nas cidades, senón que chegan no barco pola mañá e saen pola tarde. Indudablemente, se hai un barco que pernocta na cidade e os cruceristas pernoctan na cidade, pois, lóxicamente, tamén deberían de estar suxeitos a esta taxa turística, non? Veremos as propostas que chegan e se tomarán decisións. E con respecto ao segundo dos temas, que era o de Altri, non? Vale, pois, efectivamente, nós o que decimos a día de hoxe é que se trata dun proxecto estratégico industrial que sigue o seu expediente. Non ten sentido o que fixo o Goberno e así o trasladamos, e Altri terá que ver que o que vai a facer, non? Porque, efectivamente, é moi difícil poder asentar un proxecto nun territorio non que non hai conexión eléctrica suficiente para poder desenvolvelo. E iso, dende logo, non lle corresponde á Xunta de Galicia. Xa expresamos no noso momento a sorpresa diante de que o Goberno decidise aislar a unha provincia, como a provincia de Lugo, xa non do proxecto de Altri, sino de calquer proxecto industrial que necesitase un determinado suministro eléctrico para poder establecerse na provincia de Lugo, non? Por lo tanto, nese sentido, supoño que os promotores terán moito que decir. Alguna cousa máis? Nada máis, pois, moitas gracias e espero ter contestado o que teñen preguntado. Gracias.